Vouno dicir outra vez. A escola é fascista. A escola, en España polo menos, que eu é a que coñezo, é unha fábrica de fascistas. Foi unha fábrica de fascistas. Non podemos extrañarnos do que vemos na xente nova. Estiven buscando Giovanni Gentile foi o ministro de Educación de Mussolini, que creou, creo que no 23, aquela gran reforma escolar. Estiven vendo un pouco, tampouco profundicei. Aquela idea fascista, a ver, pola escola entra todo, non? Entrar pola escola á sociedade é a maneira de entrar. A infancia, hai unha cousa que ten e é que confunde facilmente a autoridade coa verdade. O que di a escola é a verdade, é a súa institución de referencia. O que se pretendía, non? Gentile, era que educar fose facer que o Estado viva dentro das persoas. Obedecer sería igual a autorrealizarse. Aquí podemos ir ás persoas adultas. Hoxe, autorrealizarse pasa por consumir, por coller aquilo que nos dixeron que é o que te vai autorrealizar. E se miramos atrás, eu fun educada para que a miña realización tiña que ver ca forma na que eu produzo para o sistema. E moitas veces coa categoría do traballo que realizo, porque alguén dixo que ese traballo é moito máis importante e ten outro estatus. Esa sería a miña autorrealización, non pasaría polo que a min me gusta, non? Pasaría polo que o sistema di. E a discrepancia era sempre un símbolo de inmadurez. E isto sigue pasando. Cando ti hoxe, eu podo dicilo por experiencia, cuestionas calquera cousa social e que ti non entendes. E que agora é así, como se isto fose un argumento. E isto, a escola que eu coñezo dos últimos anos, que a coñezo como a nai, que entra á túa casa, que ven poñer orde á túa casa, á túa familia, porque a escola administra as vidas familiares. Pois esa discrepancia é que ti non entendes. Non se pode cuestionar nada. A educación que ti lle das ás túas fillas, aos teus fillos, tamén chega á escola. E a escola corríxea. A min, cando se di isto de non valoras, eu non valoro a profesión docente así de seu. Non, é que é docente e xa o teño que valorar. Mira, ao mellor non. Porque por esa mesma regra de tres tería que valorar aos políticos todos, porque a política é unha cousa fabulosa e necesaria. E é certo. Mais eu, de entrada, só por ser políticos non os valoro. Os docentes igual. E así case con calquera cousa. Hai unha cousa que aquí tamén poderíamos ver como esa microfísica do poder opera, que facía o fascismo e que facía tamén o franquismo en España, nas escolas, que é non deixar tempo, non deixarlle tempo libre á infancia. Fixemos a crítica moitas veces, porque os rapaces agora van á piscina, van a inglés, van a un deporte, van... E isto chegou a ser moi importante. Isto tamén se estivo facendo. Non permitir á infancia que o xogo libre. Eu vin proxectos en colexios como que eran moi pioneiros dos patios dinámicos,
onde esa mísera media hora que teñen pasou a ser dirixida. É que a rapazada non xoga. Non o sabemos. E en que momento? E unha cousa leva a outra, non lles deixamos tempo, logo non saben xogar. Teñen media hora na escola, non saben. E daquela que imos facer? Imos dirixir o xogo tamén. Isto fíxose como algo importantísimo e revolucionario. Agora a escola tamén vaille dicir á infancia como se xoga. Dirixir o xogo non é neutro. Hai unha cousa que se lle vai restando á infancia que é a posibilidade de aburrirse. Ás veces cando se di o pensamento crítico necesita abstracción. E na infancia precisa tempo de aburrimento. O aburrimento é un tempo creativo. O traballo extraescolar, os currículos saturados, si? É un profesorado que obedeciu isto. Porque moitas veces vemos ao profesorado queixarse do seu traballo sen cuestionar, non? Por exemplo, eses currículos escolares que para chegar a eles cargan a infancia e réstanlles ese tempo que é fértil humanamente. Uso o fascismo italiano, mais hai que buscar como isto funciona na actualidade, onde estamos vendo. Eu hai unha cousa que pensei e que para min foi case unha iluminación. A sociedade é moi violenta. Hai moita desa violencia silenciosa, violencia simbólica. Na escola, os protocolos de acoso escolar lanzan unha mensaxe que é o que non se xestiona non existe. O que ti sintes, o mellor pois, nunha exclusión ou nesa violencia máis sutil, non é importante. Se fose importante, nós xestionaríamolo. E cando falamos de educación emocional está toda atrapallada, parece que temos que meter por aquí a educación emocional, que se xestione por aquí o malestar, cada quen o seu, e aquí hai un protocolo que di que se isto é moi grave, xestionarémolo. Entre esta educación emocional e o protocolo, hai persoas ás que non se lle está validando o que sinten como seres humanos. Fálase de diversidade, mas, por exemplo, a túa sensibilidade ante algo que che pasa está aí nun limbo que non imos ter en conta, porque non, a ver, isto non é para abrir un protocolo. Esta idea de administrar e xestionar todo na infancia está nesa individuos que non saben vivir sin estructura, sin xestión, que realmente asimilan que calquera cousa que ti che pase ten que depender dun protocolo e ten unha maneira de ser. A complexidade humana desaténdese totalmente. Se miramos quen está hoxe nas escolas, aquí Ivan Illich falaría de quen xestiona as escolas e de como a escola pública deu en funcionar como unha empresa, como unha gran multinacional. E despois en cada país adáptase. Pois exactamente igual que a unha multinacional. Quen traballou nunha sabe de que vai isto. As persoas que están na escola, quen a xestiona desde o político ata todo o profesorado, son culpables ou responsables logo.
E que pasa? Comezan a funcionar como calquer operaria, calquera traballadora dunha multinacional. Comezan o protocolo que está entre o profesor e o alumno, do que se queixa o profesor, esta é unha realidade que moldea a sociedade. Pero hai un protocolo entre o político e o profesor. E o profesorado isto moitas veces non o cuestiona. Non o cuestiona e é entre o político e o profesorado hai unhas normas que levan isto si que é microfísica do poder pura e dura e a veces nin micro. Isto é poder puro e duro. Porque isto é que se o comparas cunha multinacional, como facía Iván Illich, é moi evidente. Eu que traballei en multinacionais estou entre a política da empresa, que se chama política, funciona igual, e o meu cliente, por exemplo, o usuario do servizo ou según fose. Eu, se obedezo á empresa, isto é unha das razóns polas que eu non podo traballar aí, son a executora dun capitalismo atroz nas persoas as que eu supostamente lle axudo. A escola funciona exactamente igual. Está deshumanizada. Eu, se agora son a profesora, o meu usuario, porque é triste, mas ao final a infancia é usuaria dese servizo, exerzo nesa infancia todo isto. Isto é transferencia do poder á poboación. E non hai volta que lle dar. Mas aquí habería que pensar se a escola é pública e eu son unha cidadá responsable, como eu me sitúo á hora de transferir isto. Isto nunha multinacional veríalo moi... Nunha multinacional vante votar ou van forzar que te pires, non? Pero cando ti vas do cliente, usuario, á túa compañía, dicir isto non pode ser, isto son persoas. Eu non podo xestionar isto así. O sea, a transformación da educación está aí. O profesorado funciona ao revés. Non lle di en realidade ao poder isto non pode ser así porque son seres humanos. E dille, modifícame os protocolos. Modifícame a forma na que eu teño que administrar. Mas está totalmente interiorizado que eu vou administrar a poboación. Non hai pensamento crítico porque medran sin espazo ao pensamento crítico. Medran sin unha validación humana do que lles pasa e do que sinten. E hoxe, un rapaz, un neno, unha nena, non pode ser despistada. E se é moi despistada, isto, pois algo vai ter TDAH, é que isto é un clásico. Ninguén vai aceptar pois que é máis despistada, que non apunta na axenda, que lle esquece traer a cartolina que lle pediron, porque non o anotou, sen que isto alguén o valide. A diversidade é iso. E incluso a diversidade está absolutamente administrada, xestionada, sí, e funciona cun protocolo e hai que clasificar. Isto é un problema moi grave. Temos que asumir que o que vemos, daquela todas as persoas tivemos algo que ver niso. E a escola, se queremos arreglar o mundo na escola, o primeiro paso é asumir que moito do que pasa provocouse na escola. E en España eu creo que temos moita herdanza franquista.
e fomos daquela educación que era represora, sí, quería conxelar, a un tipo de educación máis similar á do fascismo italiano, que era creadora. Era creadora, un home novo, sí. E hai que asumir que sí, que a escola é a que máis inflúe nesta repunte fascista. Un fascismo que é novo, que non sempre é de dereitas, porque nós podemos ver como a esquerda metiu o sexismo de novo nas aulas, chamándolle progreso. Esa biopolítica é creadora, pero crea a realidade aquela máis fascista, máis reaccionaria, cunha nova linguaxe progresista. E aquí sí que hai un tema que é a pobreza lingüística, que tamén no fascismo italiano e no franquismo español podemos ver como a escola empobreciu a linguaxe. Empobrecer a linguaxe deixa ao ser humano sen armas para nomear. Cando ti non podes dicir, nomear o teu malestar, comeza a ter unha linguaxe técnica. Cando os teus despistes necesitan ser TDAH, cando a túa timidez ou dificultades para socializar, si, teñen que ser un autismo, a linguaxe técnica empobrece a capacidade das persoas de expresar o que sinten e invalida o que sinten ou a súa diversidade, invalida se non me cabe dentro desta serie de síntomas e de cousas que si van facer existir a túa diversidade, as túas peculiaridades e aquelas cousas que te diferencian. Se o fascismo quería uniformar por fora, o fascismo actual uniformou por dentro. Fixo máis uniforme o sentir. E o teu sentir só é válido cando lle podemos poñer o escudo do réxime. Según poñeremosche as flechas da sección feminina, non? Serás azuis ou serás TEA ou serás TDAH ou serás algo que nos encaixe. E tamén foi unha forma de clasificación que non nos sirve dunha forma tan autoritaria, pero que si quedou nunha sociedade que precisa a tutela, que precisa a chapa, a etiqueta, que recoñeza esa diversidade. E as persoas que somos moi críticas, como a min, que nomeamos, que amosamos, porque eu amoseina, esa resistencia pasiva ao poder, que non quixemos encher a infancia de actividades, que non quixemos etiquetala, somos persoas ás que ese réxime tamén nos violentou. Eu non estou excluída de moitas cousas sociais, así porque eu estou excluída desde esa exclusión simbólica que o réxime tamén creou. Tes que comprarme todo isto, e senón ti estás fora.
Cando eu falo dese exilio emocional, falo desa exclusión que a sociedade fixo comigo por non querer comprar todo ese fascismo, por non querer abandeirar cada cousa, etiquetar e clasificar. E nomealo. Cando te posicionas, e eu posicioneime moi duramente en moitas cousas xa hai anos, sí? De feito, eu sufrín un caso de acoso brutal por parte dun centro escolar de Carballo, pero moi duro, da igual, porque non paga a pena contalo, brutal, violencia simbólica, e non simbólica, acoso real, por nomear estas cousas. Isto é unha realidade. E como a min, moitas persoas. E cando me din, tes que eu non teño que respetar unha institución, sí, que é claramente fascista nas prácticas. E isto é exactamente o que vimos no franquismo en calquer tipo de fascismo, de dictadura, pero operando doutra forma. Eu non vou respectar as institucións gubernamentais que violentan. Non me dá a gana. Eu vou respectar as persoas que cos seus actos e ca maneira de posicionarse me parece que merecen o meu respecto. Queixarse de como é a xente nova sen asumir que é a sociedade quen a educou é falar por falar.